prisión na Costa da Morte. En el se documenta os sucesos de xullo de 1936 aquí en Vimianzo, entre outras localidades da Costa da Morte, e se reproducen varios documentos do Consello de Guerra seguido contra o secretario municipal Andrés García Ferreiro e outros individuos que acudiron ao castelo de Vimianzo para evitar de que os sindicalistas que querían frenar o golpe de Estado franquista seguisen para a Coruña a loitar nas calles da Coruña, porque o día que se asaltou o castillo foi o 22 de xullo e naquel momento xa a Coruña estaba dominada prácticamente polos militares rebeldes. A nova Corporación Municipal de Vimianzo, elexida en febreiro do 36 nas eleccións do Frente Popular, iniciou da primavera a instancias de varios veciños un expediente de expropiación forzosa do chamado Castelo, propiedade naquel entón de Ramón Martelo de la Maza, co objetivo de poder trasladar ali ao Castelo varias dependencias municipais, decisión que foi publicada no Boletín Oficial da Provincia do 11 de maio de 1936, o sea, que 2 meses antes de producirse o golpe de Estado na Coruña. O certo é que, ao producirse a sublevación militar franquista en África, a Corporación Municipal de Vimianzo convocou unha sesión ordinaria, precisamente no 18 de xullo. En esa sesión ordinaria acordaron completar o expediente de expropiación das torres fixando unha consignación previa á tasación correspondiente de 9.000 pesetas como depósito gubernativo a disposición dos propietarios. Solamente faltaba a ata de ocupación do castelo para completar o expediente. 4 días despois desta reunión, o 22 de xullo, e a piques de triunfar o golpe de Estado na Coruña, congregouse en Vimianzo un numeroso grupo de persoas procedentes de povos e aldeas de Camariñas e da propio municipio, o Concello de Soneira, cunha primeira intención de trasladarse a Vallo e a Zas e seguir despois cara a Coruña co ánimo de enfrontarse aos militares sublevados das rúas da cidade herculina. No entanto, a insinuacións do secretario municipal Andrés García Ferreiro e para evitar o enfrontamento e a posibilidade de derramamento de sangue, o líder de Izquierda Republicana Manuel Álvarez Gándara, irmán do alcalde, dirixiu a multitude cara ao castelo co propósito de colocar unha bandeira nas torres e levantar ata de ocupación, un trámite máis do expediente instruído pola expropiación. E de todo isto e de outras consideracións veñen hoxe a falar os relatores desta mesa redonda. O do extremo da mesa, é o profesor Emilio Grandío, ao que coñecí no ano 1992 na Feria do Libro da Coruña, cando presentei e asinei exemplares do meu libro sobre Fouceiras. El tamén estaba ali para asinar o seu primeiro libro, produto da súa tese, creo, sobre a cena. Nesa época, podemos decir que comezou o seu camiñar pola Segunda República, que non pola represión franquista, unha actividade esta última algo máis tardía, donde a consolidou no proxecto Nomes e Voces que fixo as universidades, que fixeron as universidades galegas e que está colgada nunha páxina web. Bernardo Maiz tamén o coñecín no ano 1992, con esa coincidencia. Bernardo Maiz que está aquí a miña esquerda. El foi quen presentou en Ferrol o meu libro sobre Fouceiras.
E a partir de aí tamén coincidimos noutros eventos nos que falamos das investigacións que cada un de nós levábamos a cabo. Sen dúbida que Bernardo Maiz está aquí por delito propio, pois é un dos investigadores da chamada memoria histórica máis temperados e máis activos, e dos que pusemos tamén moito diñeiro do noso teto para recuperar esa memoria. Do resultado do noso traballo beberon a maioría dos investigadores e historiadores que chegaron á investigación da memoria histórica moito máis tarde. Tamén recordo que na década de 1990 impartín unha charla na Facultade de Sociología da Coruña, organizada polo Ateneo Republicano de Galicia. Esta charla foi, quizáis, das primeiras que se impartiron nunha universidade da comunidade galega especificamente sobre a represión franquista, versando, neste caso, na practicada na Coruña e a súa área de influencia. E Carlos Almerín, profesor da Universidade da Coruña e ex-deputado polo Bloque no Parlamento de Galicia, ven hoxe para falar tamén de memoria histórica, concretamente do expediente de expropiación deste castelo de Vimianzo iniciado pola última corporación municipal republicana. Eles teñen, pois, a palabra. Emilio? Sí. Ben, se me escoita. Bueno, antes de nada, quero agradecer o convite que se me foi por parte do Concello de Vimianzo para volver aquí. Xa fai aproximadamente un ano. Estivemos tamén compartindo outra mesa, Bernardo e máis Carlos, sobre o tema do castelo. Grazas tamén a todos vós por estar nesta hora da sexta despois do paseo que tivemos aquí descansando e tentando atendernos un pouco. Tentaremos ser o máis divulgativos e o máis digamos, a menos posible. Ben, o meu cometido nun reparto que fixemos previamente os que vamos falar nesta mesa, o meu cometido é presentar un pouco cal é o contexto do que se produce con respecto ao tema do Castelo de Vimianzo no ano 36, e a represión posterior, etc. Ben, vou tentar ser breve, pero unha das cousas que quero comentar é tentar facer unha especie de show. Non quero, precisamente por alguna das cousas que precisamente acaba de mencionar na Mela fai un momento. Os traballos de investigación histórica vencellados sobre a memoria é ben certo que teñen un precedente importante nos traballos de investigadores como na Mela e moitos outros. Agora mesmo acabamos de colocar un proxecto, sacar un proxecto para a provincia, por exemplo, da Coruña, respecto das corporacións democráticas e da represión que sufriron, que deben en grande parte heredero. Sin embargo, eu creo, segunda opinión, e con isto empezo o meu pequeno elemento de provocación, creo que o tema da memoria, máis ben o tema do trauma vencellado á guerra civil que tivemos neste país, ten que ser analizado, dende logo, de outro xeito, ben distinto. Ben distinto porque hai que darle unha volta de tuercas. Isto, moitos dos que traballamos estes temas, compartimos pequenas conversacións, que evidentemente o tema non é que este esgotado, porque datos hai, evidentemente terán que seguir saindo, pero as novas xeracións preguntan outras cousas. Xa non preguntan cantos mortos hai, cantos paseados, etc., senón que preguntan de enfoques distintos. Por exemplo, este enfoque que tivo a Deputación a ben de comentarnos de que aquelo da represión sobre as corporacións democráticas, os organismos das corporacións democráticas, significa que a partir deste momento temos que insistir nun aspecto que queda valeiro porque non se fala, que a democracia antecedente da nosa transición española, do noso proceso de transición española, o referente primeiro sempre foi a democracia republicana. Outra cousa como se fixo despois, que tamén podemos analizar o feito histórico da transición e como se fixo, pero que hai que plantexar novos obxectos de futuro. A
memoria non é algo estático. Non podemos quedarnos coas bellas imaxes, é verdade que a altura dos anos 70, 80, ou finais dos 80, 90, por exemplo, Lamela e moitos outros, traballaban sobre estes temas. Era necesario saber os nomes, claro que sí. E agora tamén queda parte dese traballo. Os mortos siguen estando nas cunetas, non vou decir que non. Pero a nova sociedade, estamos falando de 82 anos desde que pasou aquilo, e a sociedade evolucionou notablemente. Hai preguntas distintas, e, por lo tanto, os historiadores, os que traballamos sobre isto, os que a nosa profesión é comentar e divulgar o pasado, e comentarlo a todos vos, temos que facer outras preguntas e outras respostas. Vou facer unha especie de xogo na cal vou comentar 4 mentiras, ou, mellor dito, para ser políticamente correcto, 4 cuestións de falta de verdade respecto do tema de cal foi o contexto do 36. E, finalmente, para finalizar, unha realidade. A primeira das cuestións é que a sublevación militar non foi unha sorpresa. Estou falando do relato máis tradicional que toda a xente máis ou menos ten preconcebido. Aquelo non foi unha sorpresa que de repente en Marrocos o 17 de xullo se levantan en armas, intentan sumar cuartéis, etc. Non, aquelo non foi unha sorpresa. Previamente, Gil Robles tentara facer un golpe blando desde finais de 1955. Isto hai que contar. Hai que contar internamente, dentro da súa posición de carteira do exército. Hai que contar tamén que inmediatamente despois das eleccións de febreiro de 36, o control dos cuartéis foi un fake. Hai vixiancia nos cuartéis, constatada, probas. Non é nada sorpresivo. Non é nada sorpresivo tampouco o pacto dos monárquicos con Mussolini, feito desde 1934 e desenvolto en 1975, do cal hai suficientes probas. Non é nada tampouco sorpresivo a información que aparece na prensa desde febreiro do 36, incluso antes, ata xullo do 36, sobre todo nos sectores conservadores. Non é nada sorpresivo que existiran 3 tramas planificadas, cada unha con súa intensidade, sumando apoios, dende febreiro do 36. 19 de marzo de 1936, 19 de abril de 1936 e 19 de xullo de 1936. A de 19 de abril de 1936 tivo unha constatación directa en Coruña e en Valencia funcionou. Saíron os camións de militares armados. 19 de abril de 1936. Isto hai que contar tamén. Non podemos quedarnos únicamente nas cifras. Hai que contar tamén que cando a familia Casares vai de vacacións de verán en xuño a súa chalé, a súa finca, Montrode, se lle coloca vixiancia normal, como xefe de gabinete, etc. Bueno, pois hai que contar que esa vixiancia, dos guardias civis, fundamentalmente, desapareceu dende o 16 de xullo do 36. Hai que comentar todo isto. Estas cousas escuras que todas xuntas nos dan outra realidade. Aquelo non foi nada sorpresivo. Hai que preguntarse tamén por que os mesmos responsables do golpe en Coruña de abril do 36, mandos da Guardia Civil, están na Coruña, a pesar de ter un orden de traslado, están na Coruña tamén en xullo do 36. Quen nos resposta a todo isto? Estas son preguntas que hai que facerse. A segunda das cuestións que non foi verdade. Non foi verdade o tema, a cuestión de que existía unha revolución comunista en ciernes na primavera de 1936. Isto foi propagandeado moitísimas veces, constantemente na prensa conservadora durante todo estes meses de primavera. É verdade que existe declaracións de estado de guerra, de estado de alarma durante prácticamente toda a República. É verdade que a prensa conservadora incrementa a tensión de unha maneira, como xa vos digo. E é verdade tamén que existiu, isto hai que dicilo tamén, existiu outubro do 34, unha tentativa revolucionaria dende o bando socialista cara a esquerda, con implicación indirecta, para entendernos, non directa, en algúns casos sí, non todos, directa de sectores burgueses republicanos. Isto hai que decirlo. É dicir, boa parte destes grupos consideraban, por qué? A pregunta é por qué? Porque consideraban que o fascismo estaba ás portas de España. Porque desde 1933, desde xaneiro de 1933, a percepción da política e da ideoloxía cambia. O que era unha república medianamente semellante ao que podíamos ter hoxe en día, parlamentaria, cos seus usos, cos seus hábitos, co seu diálogo, chega ata 1933, incluso ata a primavera do 33. A partir de aí cambia. Por qué? Por cuestións internas, non?
porque chega Hitler ao poder en 1933. E a partir do xeneiro do 33, que chega Hitler ao poder en un ano, nunhas eleccións democráticas, como as republicanas españolas, nun ano cambia o Estado a convertirse no terceiro Reich, a convertir o dereito de cidadanía na nación, a aillar, a convertir a dialéctica amigo-enemigo nun obxecto político básico da propia República de Weimar reconvertida. Bueno, pois este medo é normal que exista. E este medo, entre outras cousas, provoca esa revolta de 1934. E é verdade tamén, non é verdade que existira unha revolución comunista, un plan de revolución comunista. Foi todo un invento, hai varias historiografía de moitos anos que fala diso. Pero si existiron os desfiles do 1 de maio de 36, no que as sectores conservadores, tendo en conta o que pasara en outubro do 34, pensaron, era lógico, de esta parte pensar, que iso se iba a producir, cos desfiles, coa ostentación dos desfiles do 1 de maio de 36, por exemplo. Por lo tanto, unha terceira das cuestións. Non foi verdade tampouco a inacción do goberno republicano respecto das tramas golpistas. Medidas varias que tomaron o goberno da Frente Popular para botar abaixo a conspiración. Unha, o alexamento dos mandos militares, alexamento de boa parte dos mandos que se sabía do Estado Maior de Gil Robles, que pensaba aplicar no seu golpe blando do outono, inverno de 1935, todo ese Estado Maior o vai sacar cara a zonas da península que lle resulte difícil conectar, non é como hoxe en día, porque estamos todos conectados, incluso hoxe en día, supoño que mellor o que estou falando tamén se pode decir ahora mesmo en directo, estamos todos conectados, pero daquela non, daquela os contactos eran necesarios, sobre todo para unha trama contra o Estado era necesario. E que fai? Os afasta cara a USA a Mallorca, a Godea a Barcelona, a Franco a Canarias, vale? Por certo, Franco a Canarias, que acordademos, está en Canarias e toma o mando do exército de Marrocos a partir do famoso avión este Dragón Rapide. Todos nos quedamos con nome, pero quen está detrás do Dragón Rapide? Bueno, pues, en grande parte, sectores conservadores españois, financeiros, pero tamén o servicio británico exterior. De acordo? Por lo tanto, todo isto hai que contar. Creo que temos que historizar dunha vez, hai máis cousas, pero temos que historizar dunha vez que pasou daquela. Temos que levar ao debate histórico, ao discurso histórico. Non que sexa presente e utilizado políticamente. Nos merecemos aprender diso. É o único que nos podemos merecer diso. Aprender. Porque outro, como xa sabedes, foi bastante dramático enfrentar. Non é verdade a inacción do goberno. Non é só que afastar aos militares, sino que suspende Falange ante un par de asesinatos que houve por parte de sectores falangistas. Non é verdade a inacción do goberno. Detén, manda aos concellos, que deteña os principais dereitistas nos meses anteriores de xullo de 1936. E boa parte dos concellos da provincia de Coruña e de outros lugares de España detén aqueles que consideran principales dereitistas e que poden estar, por tanto, que están con cartas votando toda a subvención. Non é tampouco real que o mandato de Casares Quiroga dixera que non se daban armas aos obreiros. É totalmente o contrario. Casares Quiroga quería dar armas aos obreiros, pero Azaña o impediu e, polo tanto, forzou a división que xa tiña en riba da mesa dentro do asesinato de Carlos Sotelo. Todo isto hai que contar, son matices de días, de horas, en ocasións, pero hai que contar. Hai que contar, sobre todo, a percepción exterior que tiñan os países respecto da República. Aqueles que incidían especialmente no rumbo da República Española, por exemplo, Gran Bretaña, consideraba que isto era unha deriva, debido ao seu planteamento conservador, que isto era unha deriva cara a unha nova República Soviética de España. Aí sí había unha mestura de apoio a unha perspectiva de pensar que iba a haber unha tentativa revolucionaria. Hai que ter en conta a influencia dos círculos católicos británicos nesta cuestión, sen dúbida. Ben, a cuarta das cuestións, terceira, cuarta das cuestións. Non foi unha situación da guerra, unha situación de roxos e azuis. Esa imaxe que se quere dar dunha guerra civil preconcebida nos meses anteriores a sublevación non existiu. Foi unha sublevación fracasada, que derivou nunha tentativa de toma de Madrid en poucos meses e que tamén tras ese fracaso se levou a unha guerra civil para afianzar o poder político de Franco. Así, do poder militar a un poder político máis institucional. Pero o primeiro foi un fracaso. O segundo tamén, que é a
fracasado que deriva nunha guerra civil prolongada intencionadamente. Que puido cambiar? Que quero dicir con isto? Pois que esa imaxe do relato clásico dunha guerra civil preconcebida antes do golpe militar de xullo do 36 parece como que todo estivera encaminado, que a ideoloxía imperante, evidentemente, de transición tamén, do espírito de transición, a que a república, a que a democracia ia mal e, por lo tanto, derivou nunha guerra. Bueno, pois non, houve cousas que puideron cambiar. Por exemplo, no caso da Coruña que nos afecta, no caso da Plaza da Coruña, que é importante a altura da golpe. Na sala de bandeiras, cando Salcedo, o mando militar en plaza, lle obliga, lle poñen unha pistola ao peito. Non todos dicen que sí a deter a Salcedo. Hai un militar que dice que non, e que o encerran, e que ten un proceso que se quede despois falamos máis dele, pero hai un que lle dice que non, a Caroucho, que lle pon a pistola no peito. Dentro mesmo do goberno civil, defendendo a República, hai xente que nos vai aparecer meses despois, mandos militares, guardias civis e guardias de asalto, que nos van a aparecer tanto na defensa do goberno civil como despois nas brigadas represoras dos primeiros meses de 36 e 37. Como se come isto? Son víctimas ou verdugos? Se come por unha explicación que se queda despois afondados, porque ninguén sabía, isto non estaba prefixado, ninguén sabía que ia pasar. Son os seus propios compañeros de armas os que se sublevan contra os seus compañeros de armas que loitaron xuntos en Marrocos todos, e que, por lo tanto, teñen unha afinidade máis común do que parece. Por exemplo, por que o goberno civil paraliza 2 veces a subida de milicianos na cidade da Coruña para botar abaixo? Houve 2 tentativas de subida de milicianos para botar abaixo o cuartel de Atocha, que o goberno civil paraliza. Por que os paraliza? Puido non paralizalos. A historia sería distinta. O futuro deste, o pasado sería distinto, sen dúbida. Que pasou coa Guardia de Asalto? A Guardia de Asalto, 2 cuestións para comentarnos. Eu sempre falo disto como unha imaxe, que é o abrazo de Juana de Vega. A imaxe é o 20 de xullo, as forzas sublevadas saen dos cuartéis cara o ensanche da Coruña, e na rúa Juana de Vega, no límite realmente do istmo, se colocan fronte a fronte a Guardia de Asalto que se mantén fiel á República. Que pasa aí? Hai tiros? Non, hai un abrazo. A Guardia de Asalto se suma á sublevación. Por qué? Porque se é incapaz de frenar iso. Segunda cuestión, Guardia de Asalto que monta morteiros na dársena da Coruña cara a Capitanía para botar abaixo o cuartel de Atocha. Se montan, se tiran, auga, todos fallan. Demasiadas cuestións, pero a historia puido cambiar, é o que quero dicir. No relato da Guerra Civil non hai nada prefixado, hai moitos ocos por cubrir, de todas estas cuestións que eu estou comendo. Hai moitos ocos por desenvolver. É verdade que 82 anos despois cada vez temos menos posibilidades de facelo, pero hai moitos ocos. Non nos quedemos co relato preconcebido, porque as novas xeracións non se merecen que nos quedemos con ese relato preconcebido que todos, no tempo do franquismo, mantido en parte na transición, temos ainda. E non é así. A historia puido ser un xeito ben distinto. Que foi real? Eso foi o que puido cambiar. Que foi real? Evidentemente o inicio da represión. Por que a Pérez Carballo, Tejero e Quesada, que foron os primeiros que foron fusilados, non temos ninguna constancia documental desa represión? Por que, se o golpe dese fusilamento, que tivo lugar 3 días máis tarde, por que, si non imaginábamos que se hubiera chegado a un acordo entre o goberno republicano 4 días despois da sublevación, e que se hubiera chegado a un acordo, e quitamos toda a represión posterior, o que fixeron os primeiros mandos sublevados foi atroz. É dicir, foi fusilar directamente, por cuestión militar, por aplicación militar pura e dura, a representación do poder político da provincia e tamén da delegación do Ministerio de Gobernación, directamente. Co cal, todo isto é que non podemos lelo a través do pasado. Cando leemos o pasado xogamos como ventaxa que xa sabemos o que pasou, pero pudiera ser de outra maneira. Todo isto dá un carácter dun grado máximo de violencia inicial, que logo hai que asegurar a retaguardia, que logo deriva nunha guerra que hai que montar, que hai que vixiar, que hai que controlar os fusilos, que hai que controlar os montes, pero o grado máximo de violencia está
denota moito o carácter da sublevación. Non foi verdade tampouco que as tropas fixeran un rumbo de pacificación despois de tomada a Coruña e de tomada as capitais. A pacificación é un eufemismo como moitos outros. O que se fixo foi un control militar de retaguardia con violencia extrema dende os primeiros días, sen dúbida ninguna. Eso é o primeiro que se percibe. As sociedades locais, o primeiro que percibe é que chega aos militares, que hai un control militar. Despois, 15 días máis tarde, que se repón o rol da Iglesia, pero dende logo, e despois, que os grupos máis tradicionais do poder, algo moi semellante ao que acontecera na ditadura de Primo de Rivera, toman outra vez o poder. Dende logo que non aparece por ningún lado é o fascismo, máis clásico. Os fascistas son utilizados, pero aquí hai máis caras que iso. Non lle chamemos só fascista isto, porque non o é. Non quero chegar a estas definicións que non nos vamos poñer de acordo nunca, pero é algo máis. Nos quedamos coa cáscara. E se analizamos únicamente como fascistas, nos perdemos moito do que pasou, e cales son os resortes reais do poder e dos cambios do poder. É unha realidade, xa para matar, porque non estou debatendo moito, que isto foi real. Que foi real? O que nunca se pensou. No fondo, a xente a partir daquele momento tivo que facer un xogo de adaptación evidente, unha integración forzada. Foi pasando de xeito progresivo a unha situación que tiña que ser considerada normal, pero que non o era, que era a impunidade. O objetivo era sobrevivir, nun contexto onde a crueldade convírtese en regra, onde os actos positivos, que houve moitos, poden ser coñecidos, mas deben ser silenciados e, por lo tanto, non transmitidos, porque o mundo vese agora sin matices, ou estás nun lado ou estás noutro, non hai termo medio. Se estás nun lado, non existe se estás noutro. Isto da España ante España. Bueno, pois isto tamén acontece noutro lado da trincheira, para entendernos. Pero é unha guerra, e, por lo tanto, se entende sin matices, sin cores, sin tonalidades. A pobreza foi moeda común. A sensación de descontrol incrementábase cunha estrutura administrativa absolutamente ineficaz, casi inexistente. A administración local atopouse a partir dese momento sen reglas, baseada na capacidade de mando militar, puro e duro. Xa non vou falar do ofrendo do Pazo Meirás ao caudillo para a xefatura do Estado, porque o público, confóndese co privado tradicionalmente, que é o que temos hoxe en día, que a transición non arranxou debidamente. É dicir, hai cousas que hoxe en día son legalmente privadas, pero que, sin embargo, foron mantidas, transmitidas en cargo público. Non estou falando únicamente dos beneficios da Facenda Franca, estou falando de moitas outras entidades e de moitas outras institucións. E isto hai que contalo. Hai que contalo porque, senón, non sabemos que somos. A cuestión é que as tentativas de... non había garantías, non había elementos que permitieran salvar un grado absoluto de impunidade. A victoria, o dereito de victoria, legitimaba a acción. Calquer mínimo acto de justicia social era celebrado como un grande logro, porque non había nada. Era todo un baleiro absoluto, porque o Estado xa non era o común, era o privado. As tentativas de consolidar unha cultura de respeto a tolerancia que fixeron durante os anos democráticos desaparecía do espazo público, sen dúbida. Agachouse e gardouse entre certos círculos durante un tempo, máis, sen dúbida, cun atrolador silencio. Nada máis. Moitas gracias. Apuntando no que comentou antes Emilio, de que en abril do 36 hubo unha trama para levantarse contra a República, esa trama foi descoberta e foron detidos todos os protagonistas que se habían apuntado a esa trama. Pero, que pasou? Que foron xuzgados por seus propios compañeiros. E, ao ser xuzgados polos propios compañeiros que tamén estaban involucrados noutras instancias, quedaron asoltos ou suspensos do seu destino, pero concentrados na Coruña. O sea, que a conjura foi non solamente desde a morte de Calvo Sotelo, sino que do día antes das eleccións e do día seguinte ás eleccións de febreiro xa tiñan intención de tirar abaixo o régimen republicano. Ahora con vos, Bernardo María. Gracias.
segunda vez, e perdonade, pero vedes que a miña voz non é a voz de baixo profundo que tiña antes, non é de baixo profundísimo. É a segunda vez que estou en Vimianzo en relación a este tema, e alédame moito compartir con estas dous camaradas da miña esquerda isto, porque temos o papel non ben repartido sin da maneira máis reencontrarme con Luís. Quero agradecer a todas as persoas que naquele momento e agora montaron isto que está quedando tan lucido, a pesar da miña pobre intervención a partir deste momento, porque é realmente admirable que de alrededor deste castelo foran que montar unha cousa tan ben montada como montada é. Ben, deixoume moi ben colocadas as cousas Emilio Grandío. Voume centrar, estuve agora tachando cousas, xa tiñan encarnado, como vedes, todo o que non iba a decir, pero por si acaso traía escrito, non? Éramos moitísimo investigado, dende Luís a mí mesmo, somos pioneiros por edade, normalmente, non? Pero de aí en adiante se andou moito investigar determinados temas. Estou de acordo con unha cousa que dixo Emilio, que contar os mortos está moi ben, porque siga habendo demanda de saber quen é cantos. Me explico. En Ferrol, o pleno municipal do 29 de setembro do ano pasado aprobou unha moción presentada correctamente por mí, fixeron ese honor, para elaborar a nómina das vítimas do franquismo en todo o norte da provincia da Coruña. E agora xa saen inmediatamente as bases para erguer un monumento na zona de Canido, donde no antigo cementerio de Canido mataron a 475 personas, nada menos, e a cifra na que andamos supera, desgraciadamente, nestas alturas, son 1013 personas. Claro, cantas personas mataron no área que colle Camariñas, Vimianzo, Muxía, Fisterra, Cee, Corcubión e Dumbría, ato 39, de 60 a 65. Eso lévame por onde quero continuar, non? Isto dá medo. A barbarie humana a mí dá moito medo. Aquí hai xente que, da miña intimidade, que sabe que eu empecé a investigar isto no 74. Abandonei uns anos porque estaba afogado en sangre, non? E vamos a partir dun punto que indico ben, non? Aquí non houve ningún frente de guerra. Quer dizer, non hai ninguna xustificación para xustificar o injustificable. Aquí non houve enfrentamento armado a gas a pequena escala en Ferrol, porque é unha cidade en que había moitos militares, sobre todo mariñeiros da Armada e defensores da legalidade republicana. Entonces, o objetivo que hai naquele momento non de tantos pronunciamentos militares, teñen en conta que, con todo respeto a un home que co que unha época convertería a ideoloxía, o comandante Riego, en 1812, era un golpista. É unha tradición que comeza con el do golpismo militar. Na historia de España, non se sabían que en Inglaterra, en inglés, non existe a expresión golpe de Estado, utilizan a francesa, coup d'état. A un militar danés non se ocurre dar un golpe de Estado. Os españoles, pois eu teño moito trato con eles, por razóns de investigación histórica, e de vez en cando escoitas cousas ainda hoxe que te sorprenden en tenientillos, ou tenentes a navío, ou capitanes de 30 anos. Entón, é unha tradición local. Unha tradición local, o golpismo. Agora ben, os alzados en xullo do 36 non foron eses militares afeitos ao golpismo. Son os que dan o golpe, probablemente, non? Pero detrás sumáronse inmediatamente as camadas máis racionales ás dereitas clásicas, que por onde quero enfocar isto. Que son as dereitas clásicas? Bueno, somos xente maior, que son os grupos de poder, que se a gran escala eran e siguen sendo o gran capital financiero, a xerarquía católica, e naquele momento a militar, tiñan os seus imitadores, nosotros máis próximos a nós, nos próximos cidadáns, eidos cidadáns, ou eidos vilegos, como pode ser Vimianzo, e mesmo labregos, xente mimética, con eses sectores dominantes, e estas xentes medianos e pequenos burgueses eran o caldo de cultivo do fascismo. Nun espazo como vou ampliar, Bergantiños, Soneira, Xallas, e en honor a xente que interveu aquí ontes, de Mancos, vamos chamarlle de Fisterra, naturalmente,
É un territorio, teñen en conta isto, dicindo que non di, eu veño de Bugardos. Bugardos tiña no 36 un dos dous alcaldes comunistas que había en Galicia. E o sigue tendo, neste caso, alcaldesa, non? De Ferrolterra. Ferrolterra, un territorio caracterizadamente marcado históricamente cara a esquerda. Un territorio con unha importante impronta industrial. O primeiro éxito que obtuvo o PSOE electoralmente foi en 1905. Sacou 3 concelleiros en toda España, un deles en Ferrol. Son realidades sociales, económicas e políticas moi diferentes o que é a área de Ferrolterra o que é a área de Soneira. É un territorio, e non quero ofender a ninguén, daquela, o xenón, rural, mariñeiro, é moi mal comunicado por terra. O mar sempre unha vía de comunicación. E aquí o poder, ese poder, do que falaba aí un pedazo, paseábase, como casi toda a Galicia do interior, e moitas zonas costeiras tamén, nun caciquismo brutal, unha estrutura piramidal baseada no parentesco e no clientelismo. A esquerda proletaria, ou sea, a esquerda obreira, como lle queran chamar, tiña un aceptable implantamento en Soneira naqueles anos da Segunda República. O que gusta moito utilizar unha frase de Rafael Dieste. Rafael Dieste definiu os 5 anos de Segunda República como un tempo de esperanza. Aquí había vedreñas, veteranas, agrupacións, asociacións labregas, había moi activos sindicatos oficios varios, con maioría na CNT, como demostrou claramente no libro que cito antes Luis, maioría da CNT en Corcubión, non vou dicir nomes, teño aquí unha lista enorme, en Camariñas, en cambio en C, que tiña maior control, a conta de outras cosas pola fábrica de carburos, que daba unha estrutura obreirista, era a UGT. E o PSOE tiña a agrupación en Vimianzo, eu sigo dicir un nome, un concelleiro da época que consta como independente, o PSOE considera, Federico Lamela, independente, non te tocaría nada, o PSOE galego argumenta que quere o PSOE. Tiña a agrupación en Vimianzo, moi pequena, en C, en Muxía, en Ponte do Porto e en Corpo. E o PC tiña unha agrupación en C e outra en Vimianzo, unha célula do Partido Comunista, un Partido Comunista que podía ter en febreiro do 36 en toda Galiza, pois quizá 1.000, 1.100 afiliados, xente moi dura, indudablemente, con gran conciencia política, que seguramente haberá xente aquí de certa edade que lembre o señor, a que eu ainda conocí, Manuel Lorenzo, Zapateiro. Non podemos aillar este concello de onde estaba marcado. Actualmente saben que o mapa xudicial robo concretamente, non? Eu son de Los Eixo de Bugardos e o meu partido xudicial era Pontevedra, desapareceu. Vimianzo dependía do partido xudicial que tiña a súa en Corcubión. Neste partido xudicial, e o que vou decir agora, case parece unha caricatura, non? Pasaba como podía pasar o partido xudicial da Arzuda, por poñer un exemplo, non? Cunha pequena variante, que era a existencia de unha poboación mariñeira en Camariñas, etc. Esa dereita estaba conformada por secretarios dos concellos, cregos, boticarios, rendistas, abogados, xuíces, medianos propietarios que marcaban foros, comerciantes abastados, potentes, e na Vinamar, armadores de barcos e salazoneiros e conserveiros, que nos anos 20 estuveran todos co poder, Primo de Rivera, Don Miguel Primo de Rivera, afiliados á Unión Nacional, formando parte do Somatén, armados, por lo tanto, como mosquetones, e que contra 1936, nesta área, foranse agrupando nunha moi piquiniña, unha dúcia deles, moi piquiniña, falange española de las Gomes. Algúns se mantiñan no vello Partido Radical, en Renovación Española, e moitos máis, alrededor de un cacique histórico, Blanco Rajoy, na Ceda de Robles. Ou seja, que por xunto eran os que sempre gobernaran e a xente que se inxuntaba. Para todos eles, a República, e máis nomeadamente, despois do triunfo da Fronte Popular en febreiro do 36, era un paréntesis. O normal é que mandemos nós, consideraba, non? E tiña que volver a orde tradicional, xerárquica, social e política de sempre. No caso do republicanismo, indudable, de orden, para entendernos, ten publicado Luis unha magnífica biografía sobre Pepe Miñones. Era el o gran
dereita republicana, e, indudablemente, a unha escala ligeramente menor, outro gran cacique do republicanismo coruñés, e eu digo no bo sentido, neste caso, a palabra cacique, que foi Casares Quiroga, non? Quen eran as dereitas locales en Vimianzo? Bueno, mandaban indudablemente, non digo que mandaran por este orden, digo que mandaban por xunto, non? Maximino José Ribeira Greño, o Xulio Romualdo Nogueira, o Ticario Daniel Vázquez, Salvador Blanco Corbacho, que era o secretario do Concello, moi ben emparentado familiarmente e relacionado políticamente coa Ceda, e nomeadamente cuñado dun tipo siniestro absolutamente, e lamento moito se hai algún familiar por aquí, pero os netos non tenían a culpa de como foron os avós, que era Augusto Abella, que era o secretario do xulgado de Corcubión. Con eles, uns párrocos ultramontanos, ultraracionarios, Reino Becerras, Endón, Almeida Regueiro, e dentro dos civiles, entre comillas, Augusto Romero, Celestino Mouro, Genaro Pose, Antonio Dopico, Marcelino Vázquez, que a veces, como comprobaremos posteriormente, protexeron os perseguidos, en algún caso, non? Dende febreiro de 36, a organización política dominante en Vimianzo era, como te indicaches, Izquierda Republicana, con dos alborés, Manuel e José. José Alborés, alcalde. Unha plantación menor de Unión Republicana, un concelleiro, Alejandro Lema, Trillo, e tiña, como dixen antes, presencia escasa, pero potente, numéricamente escasa, pero potente, un sindicato de oficios barrios bastante activo, con un pé moi importante en Pasarela, ou Parasela, como se pronuncia? Pasarela, e o PC que lle sindiquei. Agora voume permitir, Laura xa te advertín, nos propietarios do castelo, máis que nos que era nese momento, que era a filla de Evaristo Martelo, a propietaria, Dolores Martelo de la Maza, por tanto, emparentada, comprobei, con Barría de la Maza, e o seu irmán Ramón, un home, por certo, en certos aspectos, despois do 36, bastante siniestro. Para explicar cal é a actitude destes representantes da aristocracia diante do que se habla en xullo do 36 e despois, vou ler un fragmento dun artículo da historiadora da Universidade de Madrid, Isabel Bourdieu, que extraen da página 12 del País, periódico, do día 1 deste mes, e que dice, leo literalmente: el papel que desempeñó en el desencadenamiento de la guerra civil aristocracia, sorprendida ante el sueño roto por la República de una sociedad patriarcal de jerarquías y diferencias naturales, en la que los campesinos, los obreros y los pescadores nunca se rebelaban, siempre estaban agradecidos y eran a su manera tan bellos. Con B. En 1936, un general plebeyo, Franco, se encargó de defenderlos, o eso parecía. ¿Defenderlos de quién? De aquellos hombres y mujeres tan apacibles, tan hermosos, que, sorprendentemente, con la República, se habían cansado de posar idílicamente, como si estuvieran en un cuadro de Millet. Esta actitude, hoxe, nun poema que leeches ti, Laura, ou alguén, onte, outra noite, hubo un fragmento dun verso de Evaristo Martelo que define moi ben isto. Habrá que ser o vulgo ou habrá que ser o ñeno. Ou para estes aristócratas, como para la Pardo Bazán, este artículo está referido a Pardo Bazán, en concreto, o Pazo de Miras, esta xente son a xente sobre os que exercen estes aristócratas unha dictadura patriarcal e paternalista absolutamente, ¿no? E que van ahora e se les ocurre rebelarse contra quienes dan el pan. Bien, como indicou Luis, aquí gobernaba desde o 20 de febreiro do 36 unha corporación na que había 11 concelleiros de Izquierda Republicana, 6 da Unión Republicana e un independiente que pode ser socialista, ¿no? Quen era? José Alborés, José Camaño, Cándido Rodríguez, José Ogando, Celestino Martínez, Antonio Gándara, Ricardo Canosa, Manuel Vijeiras, Francisco Lema, José Lavandeira e José Lema, de Izquierda Republicana, Alejandro Lema, Manuel Vidal, Ramón Suárez, José Castro, Bautista Andrade e Julio Morella, Unión Republicana, e Víctor Vázquez, que vai de independiente. Entendido, non? Bien. Hai que preguntarse que neses escasos 5 meses que van do 20 de febreiro ao 21, 22 de xullo, que tuveron tempo a facer. Entonces, o primeiro foi cesar en marzo, a principios de marzo, ao secretario do Concello desde o ano 34, chega un delegado do Goberno Civil, Julio Calvo, e cesa ao secretario, Salvador Corbacho,
a que acusan de malversación de caudales públicos, hoy en día muchas veces, e que nunca foi acusado diante, porque se armou la que se armou, e por tal razón sometido a unha instrucción judicial que a sublevación paralizou. O día 28 de marzo chega Andrés García Ferreiro, un home con bastante experiencia como secretario de Concellos, que é a víctima propiciatoria da venganza da dereita, inmediatamente despois. Porque ademais non é de aquí, por lo tanto non é de o Concello actuou segundo indicaba, segundo indicaba a normativa do Estado Central, dispuxo a conversión dos cementerios parroquiais e municipais con a absoluta e brutal oposición dun clero belicoso en clara desobediencia activa ás autoridades civiles nas súas prédicas e nas súas accións. Nomeadamente, desprezaron e incumpliron as resolucións do alcalde con unha forte agresividade, non só verbal. O alcalde os citou, se xuntaron na casa parroquial de aquí 7 párrocos e dixeron que fora ele ali, e ordenou que os prenderan. Entendido, non? Prendeu a 7 párrocos e un seminarista de extrema dereita, José Noia, sobrinho de Escuras, que os empecharon nos baixos do xulgado e non, como escribiu o Congo Silva Ferreiro, hacinados en un mitad cuadra refugio de animales. Non, nos baixos do xulgado que non sei en que condicións estaría. E tampouco estuveron presos 8 días, como indica Silva Ferreiro, no cronista laudatorio da sublevación, senón apenas 36 horas. A medida só serviu para que medrara ainda máis a carraxe eclesiástica. Empatando con unha cosa que se indicou aquí, que indicaste tamén, por orden do goberno civil, o 18 e 19 de xullo, o alcalde de aquí ordena como de Lugardos, por exemplo, prender aos máis caracterizados dereitistas, que este que teño aquí, que son fragmentos do Consello de Guerra, seguro que tamén coñece, non? Don Perfecto Martínez Mourelle, Maximiliano Ribeira Graeño, José Rivera Graeño, Ildefonso Sendón Casais, Romualdo Noguera Arzaza, que era o xuiz, César Almeida Sardina, Francisco Regueiro Suárez, estas son curas, Augusto Romero Sánchez, Genaro Pose Vázquez, Marcelino Vázquez Rivera, Antonio do Pico García, Juan Astray Vidal, que era párroco de Baio, Daniel Vázquez Paz, Celestino Mouzo, etcétera. Ben, os prenden. E os soltan. Entonces, que máis fan? Pois ben, esta e outras corporacións de Soneira denunciaron ao goberno civil por manipulación e coacción nas eleccións de febreiro ao xuiz Garillete de los Mozos, xuiz do Partido Judicial de Corcobión, e o xa citado por min secretario Augusto Abella, ao teniente da Guardia Civil Santos Sotero, de infausta memoria, que o 26 de abril recibiu orden de traslado, pero conseguiu quedarse aquí, e o sarxento da Guardia Civil Pérez Durán, que era o sarxento de Corcobión, e tamén denunciaron a varios desos creos que venían a citar. Notamente, un deles, despois, Boo, o apellido Boo, protexeu a determinados perseguidos. E deixo aquí o Castelo, que va a seguir ti, pero o 11 de maio hicieron os trámites para o Castelo. O sábado 18 de xullo comeza a sublevación contra o que, atención, o alcalde de Mugardos, Juan Brito Balsa, paseado en Pontevedra o 24 de xullo, unha das primeiras víctimas en aplicación do bando de guerra, definiu na toma de posesión como alcalde de Mugardos con que coa Frente Popular empezara a verdadeira República do Pobo. Eu teño falado, teño certa edade, teño 68 anos, e tuve o privilexio de falar con moita xente, a miña propia nai, que vivira o tempo da República, o tempo da guerra e o tempo da máis dura represión. E sempre comentaba, estaba recordando agora Amador García, que daquela, foi cando se notou a verdadeira República, de febreiro que adiante. Ben, o día 19, por orde do goberno civil, en todos os concellos, de feito, fomos encontrando Emilio e tal, o telefonema, como chamamos na época, o telegrama do gobernador civil aos alcaldes de toda a provincia da Coruña, ordenando o que teñan que facer, que era organizar un comité de defensa da República e, en moitos lugares, deter a dereitistas. Despois, aquí crea un comité que está formado por os dous irmáns Álvarez, por Andrés García, por Alejandro Leme e por Federico Lamela.
Ese mesmo día, por certo, e atención a isto, que ten un certo interés para ver como ocuparon Galicia, a Guardia Civil recibe dos os mandos, que quede claro. Eu encontrei a conversación entre o brigada da Guardia Civil de Fene e o Goberno Civil, e o brigada falaba co teniente coronel da Guardia Civil, e lle dixo que se puxe as órdenes do alcalde. Ora, inmediatamente despois cheguei esa orden de concentrarse nas cabeceras das líneas. A Guardia Civil daquela tiña líneas, a línea de Corcubión, a línea de Xubia, a línea de Pontedómita. Portamente, os de aquí se concentran en Corcubión. Manuel Álvarez, que é verdadeiramente o factotum de Izquierda Republicana aquí, contacta con Ponte do Porto, con Cee, con Camariñas, con Corcubión, e siguen facendo en todos os lugares o que desordenara o Goberno Civil, requisar armas, 4 escopetas e media pistola. É curioso, o que te conocerás, que cando chegan as tropas, a Guardia Civil, a Cee, creo que están 4 tiros e o guardia se reconoce con unha pistola 7,65 que a vale como isto. Control de requisa de vehículos para poderse desplazar, control nas carreteras e non sei onde estaba o Concello de Vimianzo naquele momento, non sei o lugar físico. Perdón. Bueno, pois colocan ali diante, colocan un receptor de radio a todo volumen para que a xente se entere o que está pasando. Conectado con Radio Madrid. Non había, a Radio de España, saben que é unha creación franquista e precaria. E non pasou nada máis a gas a ocupación do Castelo. Que non vou explicar, porque vai ser explicado aquí. E direilles que unha vez ocupan o Castelo, sin romper nada, atención a isto, pechan con chave, o secretario, pecha con chave e fin. E danlles de merenda aos 20 ou 200 frente populistas que andaban por aquí, para que volvan a casa, danlles de merenda un sorbo de auga da fonte e un anaco de pan a cada un banquete, vamos. E volveron os seus povos. O 25 de xullo, día sábado e día de feira, o tenente da Guardia Civil, Rodrigo Santos, de infausta memoria, e como dixen antes, chegan desde a Coruña ao mando dunha columna, nun vehículo, unha camioneta, con unha parella de Guardia Civil e en total 10 falanxistas, en total son 13, que foron recorriendo polo camiño. Sería Coruña con 4, pero en Zas, donde non houve ningún morto, direites, ningún, que quede claro, que sepamos. De feito, hai un dibuixo que coñecerán, non sabía, bueno, era un lugar caracterizadamente para desde de extrema dereita naquele momento. Entra a bordo dunha camioneta, según van baixando desde lá arriba, non? Pegan uns tiros ao aire, aquí non pasa nada, toman Vimianzo, entre ese día e o día seguinte prenden a 30 personas e trasladan a Corcubión ao secretario García Ferreiro, ao concelleiro Francisco Lema e a Manuel Álvarez, que dunha maneira que nin siquiera un profundo esgaravellador como Luis pode explicar absolutamente completamente, non se sabe se fuxiu ou se saiu do cárcere de Corcubión con a axuda de alguén o mesmo día 26 e a tardiña, que nosotros andamos buscando, agachou se non se presentou hasta o 50. Eu teño veciños, tuve veciños que fixeron 3 cuartos, non? Publica Luis precisamente unha frase moi bonita que se encontra, o Alborés se encontra na Coruña co teniente Rodrigo Santos uns aniños despois no cantón da Coruña e o Guardia Civil lo mira tamén. Este home era un potente contratista de obras nese momento, o teniente invita a un café e se quedan mirando un ao outro e lle di, a frase repite tú, e lle di o teniente da Guardia Civil: tú supiste apartarse de la primera riada e despois ya non pasou nada. Que un cinismo atroz. Bueno, ben, atención a Lolo, porque te vas a destacar porque xa está a porta, non? Entre os días 25 e 26 desaparece do Concello o libro de actas, o libro de contabilidade e acta de expropiación do Castelo. Dese xeito, as novas autoridades tapan as súas propias irregularidades e preparan un auténtico embrullo de irregularidades económicas falsas, absolutamente, cos que tapan as propias. Preparan eso en contra do secretario da Guardia. Bueno, ese mesmo día, daí o 27, esa columna do teniente Rodrigo Santos, 17 guardias civiles locales ao mando do sargento Pérez Durán
e unha columna de guardias civiles e falanxistas e soldados que ven da Coruña ocupan todo o territorio de Terra de Soneira e ainda máis. Uns se agacharon, Algorés, Alejandro Lema hasta quedou fuxido fora, Federico Lamela hasta que o capturaron en agosto do 38, tantos que se agacharon no Pindo, outros fuxiron despois o daquela en Anchas cara a Portugal que os devolveu. Temos 3 veciños da zona paseados na Guardia o 22 de setembro do 36, os famosos 2 voos con carabineiros de Muros a Bilbao, Noas hasta Gran Bretaña, etc. E aí comezou a barbarie fascista. Morte, malleiras, aceite de ricino, multas, desterros, aldraxes, acoso á muller do alcalde José Algorés que acabou louca, humillacións públicas, sobre todo a que vos dixen a vítima propiciatoria, que é Andrés García Ferreiro, conocido como Gavilán. Andrés García Ferreiro era un home que fora masón, que era un cualificado afiliado ao PSOE da máis esquerda, que cotizaba nunha asociación de abogados socialistas, que fora secretario do Concello Ortigueiro entre varios anos, era de Foz, por certo, este home, que tiña marcados defectos físicos. Bien. Entón, é sometido en público, a mesma día comprenden, a todo tipo de humillaciones. E era un home que aquí non tiña que agarrarse. Eses caciques, vos humanos, non iban a mirar por él. O Consello de Guerra, non sei se te ibas a entrar en relación a este, senón... Non, en absoluto, non, en absoluto. Se nos partido non toco. É terrible, dá unha inmensa pena, porque ademais o están, e perdone, a vulgaridade o están vacilando. Quero dicir, o Consello de Guerra está aquí. Isto que podemos por aquí son escritos seus. Como que? En Guadano, eu vou poñer un exemplo moi concreto, non? Este home que é un xurista, un home que sabe o que escribe, están aquí, os varios escritos dele, os sacados do Consello de Guerra, estes manuscritos que hai aquí, escribe, pedindo piedad, explicando que ten 3 fillos, explicando que unha conta que ten de 4.000 e pico pesetas que do que ele ganou como abogado, e de feito presenta un certificado dun registrador da propiedade e dun abogado indicando que os seus emolumentos. Menos mal que a muller era de Lugo e foi a casa da familia e ali sobrevivir, non? En fin, chámalle de todo, desde cojo de mierda para entenderos que lo era, non? Acúsano de cousas que dice, mire, e que un non poide, porque non chegar a vimianza cando sucedeu tal cousa, por exemplo, non? Ele dice a verdade. Eu cerrei, levantei acta, deixei a chave no Concello. De feito, é tan verdade que os únicos destrozos que houve nese edificio tan bonito que houve foi que a Guardia Civil e os falanxistas, cando chegaron aquí, foron ao castelo, volaron a disparos a pechadura e enterrogueles. A chave estaba no Concello. Que non ten a culpa de se que pareceran os libros de actas, que poden testiguar. De feito, hai un tipo heroico, que teño aquí a súa declaración, un escriente municipal, que dice que é verdade todo o que dice ese señor. Entendido, non? Non llevarle absolutamente nada. Bueno, perdón, intentar buscar algún tipo de xusticia militar, unha xusticia militar, un pouco de xusticia, é inútil. Falábamos antes de cousas que poden... Bueno, ustedes imaginen nun Consello de Guerra que un capitán de artillería, nun Consello de Guerra que eu conozo moi ben, contra unha muller de Mugardos, que tiene un libro publicado sobre Amada García en concreto, pois o capitán que a defendía, a defende. E ao momento que o teniente coronel de artillería, presidente do tribunal, dice, mire, capitán, cállese, pero perdone, señor presidente del tribunal, yo soy teniente coronel, usted está a mis órdenes, cállese. O sea, sigue funcionando a escala jerárquica, ¿no? As probas non valen para nada, as sentencias están perfectas. E aquí hai que buscar unhas víctimas, ¿no? E ainda menos mal. É inútil buscar justicia, non? Miren, o cardenal Gomá, o primado de España, non me queda de nada. O cardenal Gomá di que o que están facendo é limpiar España de rojos, separatistas e ateos. Bien. O segundo alcalde José Rivera Gaíño, e aquí está o que eu decía, non? Esta retaguardia está compuesta de asesinos, ladrones e refinados bandidos que hai que eliminar. Está aquí, correctamente, aquí está, un informe co alcalde de Mianzo, o primer alcalde franquista,
eleva, non estou lendo cousas, eleva ao xuiz militar. Leo. Los del Frente Popular que no están en fila son la retaguardia los que contra nuestro glorioso ejército luchan, etc. Y destruyen, roban, asesinan y martirizan a los auténticamente españoles que caen en su poder. Hemos de arribar a la conclusión lógica de que esta retaguardia está compuesta de ladrones, asesinos y refinados bandidos. Como a tales hay que aplicarles la justicia, cuya acción debe ser lo más rígida posible. O alcalde de aquí, ¿no? Bien. Y condena a morte, entrado un montón, despois hai unha reducción de condenas e finalmente executan a absolver ou a serial as persoas, non? E atención a unha cosa que me insinuou e que paga pena afondar, pero non vou facer, sino simplemente desenvolver con túas frases o que dixo eu. Condena a morte, definitivamente, a Andrés García Ferreiro e a Ramón Carballo Tajes, que non era Vimianzo. Todos os xulgados, que son un montón, hai dos consellos de guerra, aquí teño de un, nada máis, pois foron sancionados con fortísimas sanciones económicas. E hai moitas veces, como non poden monetariamente facer frente a elas, subastanlle os bens. E os compran, que? Os vencedores, por 2 duros. Hai un par de casos, eu coñezo 3 casos, un deles en Vimianzo, onde hai un extremista de dereitas que, como hai unha persona que de pasadera, creo, condenada a unha forte indemnización que non pode pagar, cómpralle todas as propiedades por 2 duros e anos despois se la vende a un precio millonario. Se la revende al propietario legítimo. García Ferreiro, Carballo Tajes, foron executados ás 7 da madrugada en Coruña, nas Amormideras, ás 7 horas da mañá do 15 de marzo do 37, e como eles, a outro condenado, que non tiene nada que ver con esta zona, que foi Antonio Rabaño Gómez, un rapaz de 23 anos de Rutis, de Culleredo, e enterraron no cementerio civil. A represión foi moi dura contra persoas de Camariñas, de Ponte do Porto, etc. E vou rematar. Vou usar, para rematar, unhas palabras de Castelao que gusto moito de repetir, e que dixo: cando a dereita comprobou que xa non éramos tan parvos, que os galegos mesmo queríamos e sabíamos gobernarnos, recurriu ao fascismo, á violencia e ao terror. Chamou polas 4 bestas do apocalipse e desatou a barbarie. E ese continúa. Dese xeito tan brutal, nun país como este, polo medo e polo retraimento, recuperaron o poder as élites tradicionais, a dereita de toda a vida, neste caso, recastizada en del movimiento. Esa situación opresiva, que foi amornando, lóxicamente, co paso do tempo, pero que sempre estuvo na nosa propia vida, de moitos de nós, sempre estuvo presente como unha ameaza ou como unha realidade, durou tanto como a ditadura franquista e aínda máis. Porque hoxe, se atendemos a certas manifestacións políticas de cualificadas persoas da dereita, vemos que siguen creendo que o poder é propio deles por lei natural. E están dispostos a recuperar o poder, a xente con esa mentalidade tan sectaria e tan elitista, están dispostos a recuperar o poder de calquera maneira. Neste caso, eu non temo en absoluto un golpe de Estado, pero sí que temo moitas maniobras que está. Se lles cadra, se queren, despois se cadra, podo continuar falando do que pasou aquí no novembro do 46. Pero esa xa é outra historia, non? E sí que remato agora con 5 versos dunha persona que moitos de vostedes coñecerán como cantante e quizás menos como poeta, que é Xosé Luis Rivas Mini, o daquella. Dun poema moi bonito que di: sempre volvemos renacer, sempre xurrimos outra vez tras mil derrotas. Estaremos ao final en pé na matria comunal coa luz na porta. E gracias. Antes de dar a palabra a Carlos Amíz, comentar solamente, teño varios casetes en donde teño unha entrevista prácticamente inédita, con poucas cousas, de Cordas, o alcalde de Vimianzo. Non, os dous eran Cordas, era a familia Cordas. Manolo, o que mataron, o que pasearon,
José como alcalde. Teño varias cintas magnéticas da entrevista e fala de moitas cousas que os consejos de guerra non o falan. Unha entrevista que sería, un testimonio que sería conveniente algún día publicado. En fin, é cousa de tempo. Me preguntastes antes por Reino, Federico Lamela Reino. Ben, non ten nada que ver comigo. O que sí era para facer un recordo del. Era funcionario municipal. E el foi o encargado de atender os curas cando foron detidos polo alcalde. Exactamente. El foi o encargado de atendelos, non de castigalos, sino de atendelos, que estuvesen de alguna forma, ou máis cómodo dentro da instancia municipal. Pois este é o único que fixo malo ese home, o único que fixo malo. Fui perseguido, fui depurado do ayuntamiento, é unha cousa que quizás o ayuntamiento de Miñazo podía ter en conta, porque tuvo a mala suerte, tiña un coperador, un problema de sordera en o río na mendicidade. En fin, un recordo para ele. Carlos. Ben, pois sí, eu en primeiro lugar, é unha honra para min estar nesta mesa acompañado por tres personalidades e tres persoas que tanto saben e dos que tanto digo, dos que tanto aprendín, como Emilio, como Bernardo e como Luis. Non esperen de min nada similar ou deles. Entre outras cousas porque eu non son historiador e o feito de estar hoxe aquí penso que engarza con algo que comentou antes Emilio sobre como debemos afrontar agora a cuestión da memoria histórica e como proxectala cara ao futuro, ten a ver coa miña faceta de xurista ou de profesor de Dereito. Eu creo que temos unha materia pendente no Dereito, cando nas facultades de Dereito aprenden, digo porque non son profesor desa materia, pero a materia esta de Historia do Dereito, pois falase dos desacordos, das partidas, etc., pero non se fala do ordenamento xurídico actual e das pegadas tan grandes que nel hai do ordenamento franquista. Porque a diferenza do que sucedeu, falouse antes do bando de guerra, podíamos falar do decreto de 1 de novembro do 36, onde se declaran nulas e sen efecto as disposicións adoptadas por todas as autoridades republicanas desde o 18 de xullo de 1936, é dicir, o franquismo non tivo ninguna dúbida, rompeu absolutamente co ordenamento republicano. E romper co ordenamento republicano non é só non recoñecer a validez das leis da Segunda República, senón non recoñecer os actos xurídicos, propiedades, etc., adquiridas baixo ese ordenamento. Vemos que no caso da transición na que agora estamos non sucedeu iso. Non só é que teñamos en vigor leis franquistas das que, por exemplo, por certo, os gobernos dun e de outros signos aproveitan, a lei de secretos oficiais, por exemplo, dos anos 60, é verdade, do 63, nas que uns e outros amparan para que non saibamos certas cousas. Non é só que na propia Constitución española a legalidade franquista se colase a través da monarquía. De feito, o único elemento que na Constitución española de 1978 hai, a única ponte, diríamos, e dicía antes tamén Emilio, no ámbito municipal, o antecedente directo de democracia municipal é a Segunda República. A única referencia que a Constitución ten a legalidade republicana, e por certo, por aí entrou Galiza, digamos, no clube no que agora nos está quitando Feijóo, aquel das nacionalidades históricas, é a disposición transitoria primeira que falaba
daquelas comunidades que tivesen, non chegan a falar da República, porque claro, que no pasado tivesen plebiscitado favorablemente un estatuto de autonomía. É a única referencia. O cal tamén quere decir algo, non? A monarquía vai dunha cousa e pertence a un equipo, digamos, o recoñecemento nacional, por tímido que seña, vai doutro e pertence a outro equipo, non? No da democracia. E isto ten moito que ver coas cuestións das que estamos falando. Miren, no ano 2006, no 70 aniversario do golpe de Estado, digamos, nos prolegómenos, e nos traballos preparatorios do que logo foi a chamada, resumidamente, porque non é máis longo, Lei de Memoria Histórica, houve un informe, unha comisión interministerial para estudo da situación das vítimas da Guerra Civil e do franquismo. Ese informe, de data 28 de xullo de 2006, analiza unha cuestión da que pouco se fala, que é a restitución dos patrimonios, dos bens incautados, non só a partidos políticos e sindicatos, que foron os únicos os que tímidamente se lle restituíron os bens incautados a través de dúas leis, non? Senón tamén a moitas outras entidades e a moitas outras persoas físicas e xurídicas, entre elas os concellos, por certo, os que tamén lle foron incautados bens que ainda están á espera de que lle señan restituídos. Ben, pois daquela, o goberno na altura, quizáis até ese momento o máis sensible, non? A repor de alguna forma, pois, esa non xusticia histórica, senón xustiza, non? Bueno, presentáronse diferentes iniciativas para restituir e compensar as persoas afectadas por incautacións no período de 1936-1939 e despois de 1939 pola Lei de Responsabilidades Políticas que se aplicou, non? O fundamento é que existe unha débeda do Estado con numerosas persoas, organizacións e entidades que resultaron afectadas pelos procesos de incautación e que, a pesar das leis de devolución do patrimonio sindical e do patrimonio dos partidos políticos, non recuperaron aínda os seus bens e dereitos. A xuizo das persoas afectadas, existen razóns de xustiza histórica, pois a restitución significaría completar o proceso reparador iniciado polas dúas leis anteriormente citadas, superando a fractura social que supuxo a Guerra Civil e facendo efectivo o principio de igualdade de trato. Pero claro, isto suponía tocaros, e tocar esa continuidade xurídica que tamén é económica e que tamén é social entre o franquismo e o réxime posterior. Ainda que a adopción dunha medida reparadora deste tipo, é dicir, devolver aquilo que lle foi incautado a persoas, entidades, etc., non levanta en principio problemas de constitucionalidade, se respeitan os dereitos adquiridos por terceiros de boa fe, é obrigado a preguntarse se unha lei que trata de satisfacer o recoñecemento e rehabilitación moral, porque a lei de memoria histórica final era o recoñecemento moral, punto, persoal e familiar, é a ser adecuada para unha medida desta clase. E resulta preciso valorar, antes de recomendar un curso de acción, o efecto social de abrir un número de procesos desta clase, o seu custo para a xeración presente e, en fin, a imposibilidade dunha xustiza material que pretendese restablecer o curso dunha historia truncada pola guerra. En outras palabras, era aquilo da acumulación primitiva. Pois miren, señores, que llevamos a facer? Ou a forza xurídica do falta, non? Isto xa pasou, pois non se vai restituir. A historia foi como foi. Claro, a miña cuestión, e por iso traio isto aquí, é o seguinte. Cando falamos do castelo de Vimianzo, polo que despois direi, todo o que di este informe tampouco sería de aplicación, porque atenda, regular unha devolución de bens e dereitos como na que en ocasión se solicita presenta dificultades de diferente natureza. Determinar os destinatarios e dos tipos de bens e dereitos que deben ser obxecto de devolución. Bueno, tampouco é tan complicado. No caso de entidades que desapareceron, pode ser. Habría que ir aos seus estatutos. No caso de persoas físicas, os seus herdeiros. E fixar as regras para precisar a sucesión dos antigos titulares. Os medios de acreditación desa titularidade. Cando se trata de eléctricas e tal, non hai problema para isto. Enseguida saca unhas regras, cando foi os custos de transición da competencia, cando son estas cousas, enseguida encontran regras. E articular o procedimento de restitución. Todo eran problemas. O abogado do Estado aquí era... Os criterios de valoración dos bens e dereitos a restituir.
as normas de expropiación forzosa, tampouco é tan complexo, non? A procedencia ou non de indemnizar cando os bens e dereitos foran transmitidos polo Estado a terceiros, pois vía responsabilidade patrimonial, como as radiais de Madrid estas, non? A determinación, no seu caso, das indemnizacións sustitutorias nos supostos de perda, deterioro e desaparición, de novo, normas de responsabilidade patrimonial ou expropiación forzosa. E o principal problema é o longo tempo transcurrido es que se realizaron as incautacións, tendo en conta, ademais, que nesta materia operaron xa a usucapión ou prescripción adquisitiva. Pois ben, no caso do Castelo de Vimianzo, no caso do Pazo de Mirás tamén, por outras razóns, a prescripción adquisitiva, é dicir, que pola posesión continuada durante un determinado tempo, de boa fe, menos tempo, de mala fe, máis tempo, adquire esa propiedade, non funcionaría. Por que? Porque, no caso do Castelo de Vimianzo, estaríamos falando dun ben que, se entendemos, e agora eu darei os datos para que vostedes mesmos xulguen, que foi expropiado, desde o momento en que esa expropiación, como antes comentou Bernardo, comentou Luís, se consumou, pasaría ao dominio público. E os bens de dominio público son, isto aprendémoslo, non? Como era a tríada, inembargables, inalienables e imprescriptibles, é dicir, poden estar posuídos durante 100 anos, que se de dominio público non se adquire a propiedade. Ben, sobre o Castelo de Vimianzo entón hai dúas historias. Unha, que conta o que se conta nesa causa, non? A que se referiu antes Bernardo, nese suizo no que foi condenado a morte o malfadado, porque creo que a verdade a historia é tristísima, non? Andrés García Ferreiro, secretario do Concello de Vimianzo, quen lea ese recursos, cartas, a verdade eu relinas onte preparando isto cando di a persoa de esquerdas, etc., que ten 3 fillos de 7, 8 e 9 anos, sabe que van fusilar, non? E o único que pide é, bueno, pois que lle deixen a muller acceder a unha conta que ten con 4.000 pesetas que proceden dunha tasación que el fixo en Guntín como abogado, etc. Bueno, pois esperemos que nin iso, non? Era sempre moi cristiano, non? Nesas cartas recursos, que ademais os desestiman en 4 líneas, xa escritos desde a... Sí. O argumento que dá é que non podía emitir os recursos, porque non podía haber recurso cando era un xusto sumarísimo. E un temista legal, sabes mellor que é o que é falso, porque o Consello de Guerra contra esta xente foi iniciado por o xuez Gavillete de los Mozos, que o envía en febreiro ao tribunal que o aplica e lleva. Por lo tanto, non era un Consello de Guerra. O sea, que hasta o pobre home engañamos. Bueno, e a cuestión é, entón, que temos dous relatos. Cal é o relato, diríamos, a verdade procesual, o que se tira das actas deste xuízo? Bueno, que o día 22 de xullo, di o fiscal, o castelo foi ocupado tumultuariamente polas turbas, non? Rojas, e di porque consideraban que este edificio fortaleza moi a propósito para a resistencia e en ella se enarbolaron entre outras banderas comunistas e socialistas, pero aquí ten, fixademos, un pequeno enganas, non? O fiscal di, levantando a continuación el acta de ocupación. Por tanto, o propio fiscal neste Consello de Guerra recoñece que entra nunha contradición. A ver, o castelo foi ocupado para utilizalo como fortaleza desde a que a resistir as forzas libertadoras, ese sería o relato oficial, ou o castelo foi ocupado para levantar a acta de ocupación que culminaba non deixo vou falar disso, que culminaba o procedimento de expropiación forzosa e, por tanto, consumaba a incorporación do castelo, porque ese era, como logo veremos, di o Real Decreto de 14 de xulio de 1924, resolvendo o Estatuto Municipal de Calvo Sotelo, consumaba a transmisión, a adquisición ou incorporación do castelo patrimonio municipal como ben de dominio público. Ben, o xuíz de Corcubión, claro, di que, bueno, se isto foi así ou non se pode saber, porque non se pode comprobar a existencia del acta de ocupación que se cita por haber desaparecido ese libro con outros varios de contabilidade del Ayuntamiento de Vimianzo.
cando o día 25 de xullo sábado, que creo que era día de feira de máis, chegan os guardias civis, chegan un grupo de falanxistas a Vimianzo, xa ali creo que humillan na propia praza o secretario García Ferreiro, que como funcionario público estaba no seu posto. Pois o primeiro que fan é destruir o libro de actas do Concello, os libros de contabilidade e a propia acta de ocupación do castelo. E non é por acaso, sabían exactamente o que estaban facendo, non? Que interese podería haber en destruir esa documentación municipal? Pois evidentemente facer desaparecer a prova de que o castelo fora expropiado, facer desaparecer o libro de contabilidade tamén, verdade? Pois falcatrúas ou malversacións dos que foran os anteriores detentores do poder en Vimianzo até febreiro do 36, até que despois das eleccións de febreiro do 36 se nomeou unha xestora republicana, PSOE e republicana, era presidida polo Cordas, por Alborés. En definitiva, o mesmo que fixeron cando fusilaron a Andrés García Ferreiro. Fusilando a Andrés García Ferreiro en 1937 no campo da Rata da Coruña, tamén facían desaparecer provas. Esa é a razón de que este home, xa digo, daría para escrever unha novela ou facer unha película, non? Fose condenado e fose pasado polas armas, como di o documento oficial. Porque, fixádevos, neste caso, igual que pasou cos asasinatos desa época, había dúas vías. Había pseudo legal, bueno, pois vamos fusilar estas persoas despois dunha farsa ou dunha apariencia de suízo, ou ímolos directamente sacar da súa casa ou sacar da cadea e fusilalos a noite contra o muro dun cemiterio ou nunha cuneta. Digamos, a legal e a extralegal, en que a legal seña pseudo-legal. Cal sería legal neste caso? Bueno, pois cabería discutir se a luz da nova, e poñámoslo entre moitas aspas, legalidade franquista, ese acordo municipal e ese procedimento de expropiación era válido ou non. A que me refiro? Refírome a que, de acordo cun decreto de novembro de 1936 da Xunta de Defensa Nacional, o goberno de Burgos, dos golpistas, se declaran nulas e sen ningún valor e efecto as disposicións que, ditadas con posterioridade do 18 de xullo de 1936, non emanasen das autoridades militares dependentes do meu mando, ou dos organismos constituídos pola lei de 1 de outubro do 36, é dicir, os organismos constituídos por ese goberno golpista. Nese sentido, os acordos municipais sucesivos de expropiación do castelo serían válidos ou non? Eu entendo que sí. Por que? Entendo que sí, porque realmente a acta de ocupación que se levanta nese día 22 de xullo non é ningunha disposición, é simplemente consumar ou levar a efecto un acordo municipal anterior, consumar un procedimento que viña de antes. Pero en todo caso iso cabía discutir, podía discutirse, e máis, como veremos, a familia Martel, os propietarios do castelo, interpuseran un recurso de reposición contra o acordo municipal que iniciaba o procedimento de expropiación. É dicir, non había indefensión. Eles sabían que había un procedimento de expropiación, sabían cales eran as leis e as normas polas que ese procedimento se rexía, sabían que recursos tiñan que interpoñer e, de feito, fixeron. Ainda que despois, no xuízo, bueno, intenten negalo, non? Intenten negalo porque din que, sí, bueno, creo que se interpuso un recurso de reposición e creo que el juez de Corcubión le dio la razón. Pero iso quedou, vamos, nin era xuiz que o resolvía, non convencindo, bueno. Que sucedeu tamén? Sucedeu, ademais, que non se sabe que pasou coas 9.000 pesetas que o Concello de Vimianzo consignou no Banco Pastor como parte dese procedimento de expropiación o dispor dos propietarios do castelo.
aí xa falara Bernardo que eu creo que non houve unha bala que se disparase, non? En Galiza que Bernardo non saiba de onde saiu, de cara onde foi, de onde quedou o casquillo. Sí, eu digo, porque realmente é impresionante, non? O traballo e o labor que fixo, pois tamén sabe perfectamente ou alguna información ten de que pasou con esas 9.000 persoas. O sea, simplemente a lectura que nace aí íntegra da causa explica perfectamente o xogo que houve con un cheque por valor de 9.000 pesetas que, a meu entender, acabou nos espectros dos irmás Martelo de la Base e do que foi. Iso explicaría por que se destrue o libro de contabilidade, iso explicaría por que non había interés en levar a cuestión de expropiación pola vía legal, porque claro, se discute legalmente se a expropiación foi válida, non se aplica o decreto de 1 de novembro, pois, oiga, pero entón este diñeiro que hai aquí, onde foi parar, non? Simplemente pola vía dos feitos. Aquí non houve expropiación e repoñemos, digamos, polas bravas, a situación dominical anterior á expropiación. Porque cal foi, aparte desta verdade procesual, que sucedeu en realidade? Bueno, pois o que sucedeu en realidade é que a Corporación Municipal de Vimianzo, a xestora, nomeada despois das eleccións de febreiro de 1936, acorda o 22 de abril por unanimidade incoar o expediente de expropiación do castelo, outorgando a tal fin ao alcalde un voto de confianza. Acontece que o 23 de maio seguinte, e todo isto, xa digo, seguindo non a lei municipal republicana de 1935, estaba en vigor, pero non se podía aplicar porque non se desenvolvera reglamentariamente, establecíase nas normas transitorias, senón aplicando o Estatuto Municipal de Carlos Sotelo de 1924 e os reales decretos que aproban os regulamentos que desenvolven este Estatuto Municipal tamén de xullo de 1924, neste caso en concreto o Regulamento de Obras e Servizos Municipais nos seus artigos 105 e seguintes, que regula o procedimento de expropiación para